Moi boas María, eu vexo aí uh, uh, un, cangreso, non, un eh bigante, un cangrexo, non, un brigante, un pero bueno, bigante. de que vai? De que vai isto bueno, de comida? O, o, non, eh, gastronomía, o sí, eh, pero gastronomía, pero non vai de gastronomía, mira. Pois, ah, titula pues, Alendo Azul, o mundo submarino da Ría de Vigo, de Sara Carrasco e Silveira Iglesias. Moi interesante saber o que realmente teñen as rías, a riqueza de to, de eh, que que é moi variada e din que os fondos son moi bonitos e pois o que si fan estas dúas autoras, pero si sí, podes dicir comida, pois pues si, sí, mira que hai un polvo, que hai unha anécdora, pois pues tamén, pues tamén tamén, tamén. hai comida. Pero, bueno. pero realmente elas o que fan é a través por un lado de ilustracións e por outro lado de fotografías pois fan un percorrido das distintas paisaxes que ato que se atopan nas rías, non? Porque dependendo onde mires, máis na areia, máis na superficie, máis profundo, pois vas a ver unha fauna, distinta fauna e distinta, distinta flora, flora, non? Uh -huh. E o que fan pois é un percorrido por eso. Pois mira, as bateas ou as especies invasoras, ou os os arroas que parecen moito por aí, non? Pois os tipos de augas. E sobre todo, mira, os baixos fondos, rochas a máis de 20 metros. Pero o máis interesante aparte parte de todo isto é que ademais trae uns códigos QR nos que ti podes descargar vídeos para ver de desas profundidades. Ah. Eh, rematan pois contándonos un pouco, eu creo que a ver se si nos meten así un pouco a... o como se dio o, o gusaniño ese gusanillo. Mm, sobre o mergullo falános sí, de, ten unhas colmas así de recomendacións mergullar nesto, claro, na, na riaxe para... moi interesante, pues sobre todo para ver eso que parece que o fondo é negro que tal, falamos do Caribe deses de, de peixes De, co de, cores, resulta que se si nos se si vamos á ría de Vigo sí, tamén sí, sí, tamén digo, temos hai un... cousas do máis interesantes. Moitas cousas e darnos pois unhas indicacións didácticas tamén para facer un mergullo responsable, non? Oh, como ten que ser. Con cuidado e máis eh, con cuidado para nós e con cuidado eh, para, o medio, para para, para o medio mariño que, que estamos hay. acabando con el, eh, non che digo eu cando empezan a limpar as rías moitas veces, pues, sobre todo preto dos peiraos o que sae aí pero que se quede de cerquiña que non non eh, non marche sobre todo eso ter, ter conciencia de que temos que ter a os mares e a terra, ai María, que estou con, eh, contaminando os mares e a terra eh limpos. Pois o título é Alendo azul, alendo o azul, mundo submarino da Ría de Vigo, pois xa saben, vamos coñecer en os fondos da Ría de Vigo. Bueno, e tamén a superficie. Bueno, falar de todo un pouco. Non o perdan.